Esta é a programación para esta semana no Liceo, unha semana chea de música, de moi boa música e de teatro. Agardamos por vos e que vos gusten as nosas propostas. O xoves temos no Liceo un grupo que xa nos ten acompañado noutras ocasións, un trío que fai música moi divertida, moi especial, chea de blues, de swing, dunha maneira desairada, unha maneira que chega a todos aqueles que o queiran escoitar. Deixámosvos unha pequeniña mostra para que vexades o que fan. Well, sister, have I got news for you? I'm something, and I hope that you think you're something too. Xa para o venres, ás 7 da tarde, temos un concerto de a pianista María Iciar Serrano Quiñones, que tamén nos ten acompañado noutras ocasións, e que nesta vez nos ten unha proposta para os máis pequenos, para toda a familia, pero en especial para os máis pequenos, coa suite para piano de Pedro e o Lobo, este conto musical. Unha boa maneira de disfrutar esa tarde de venres que ademais non hai colexios. E xa o sábado, dentro da programación da Dirección da Secretaría Xeral de Política Lingüística, a través de Falarredes, teremos esta obra de Retrincos de Castelao, da man de Fran Rey e Isa Risco, unha boa maneira tamén para acabar a semana con teatro e con risas.